Nesta nave multiusos do Porto de Tragove levas a cabo dende agora a evisceración e depuración da vieira. As instalacións foron adecentadas para este proceso a través dunha axuda do Grupo de Acción Local Pesqueira da Ría de Arousa, que asumiu o 80% do investimento. Todo agora a posta a punto do bivalvo levabas a cabo nas instalacións da empresa Porto de Cambados, pero os mariñeiros decidiron asumir a evisceración para reducir así os custos de produción. Nós o que intentamos é reducir os costes sempre do eviscerado. Paralelamente que o produtor, o mariñeiro, gane máis carto. Realmente o grueso do gasto está no eviscerado. Facendo dunha forma máis económica podemos ter sempre un marxen para que a xente gane máis carto. E iso sei que xa se nota. Nesta campaña estimouse un prezo por kilo de 5,5 euros, o que o mesmo 75 céntimos máis por kilo que no mesmo período do ano pasado. Estipulase un precio, este ano vamos a 5,50 euros, que é un precio máis alto que se acorda pagado pola vieira. Agora, reducindo os gastos de evisceración, pódese pagar ese precio. Da depuración, evisceración e almacenaxe vanse encargar unhas 30 persoas. Unha vez que a vieira entra no porto, o proceso de posta a punto do produto dura unhas 24 horas. Automáticamente esa vieira pasa a unha planta de depuración, onde pasa un período de tempo estimado en 24 ou un pouco menos, estámoslo mirando, e despois eviscerase a man. Hai un grupo de persoas habilitadas para facelo, eviscerase a man e depois conxélase para servir aos nosos clientes. Con todo, dende a Confraría de Pescadores agardan axilizar paseniñamente o proceso, permitindo simplificalo de 24 a 18 horas.